O Xuño da Cultura e das Artes traerá máis dun centenar de actividades á Ribeira. A Concellería de Cultura de Ribeira e as entidades do municipio sumáronse novamente para darlle forma ao Xuño da Cultura e das Artes. Esta programación contará con máis dun centenar de actividades que encherán o municipio no vindeiro mes que comeza este sábado. Ten tres obxectivos fundamentais. Un deles é poñer en valor o traballo cultural do tecido social do municipio, a mostrar a cultura na rúa, non? A través de diversas actividades culturais en todas as disciplinas artísticas e logo pois realizar polo menos un acto cada día do mes de xuño, así que imos a ter un mes bastante completo de actividades culturais. Ribeira vivirá días de grande intensidade nos que haberá música, teatro, baile ou literatura. O tecido asociativo terá tamén un gran protagonismo nesta programación que arranca o sábado 1 de xuño, en a que tamén participan a grande parte das áreas do concello. Para visualizar, pois temos os servizos sociais, temos cultura, deportes, temos tamén educación, comercio, normalización lingüística, o conservatorio tamén participará, a biblioteca ou a área de turismo e festexos. Permitídeme destacar en especial a labor que fixeron os técnicos de cultura durante este tempo, porque ademais de coordinar todo este programa, pois tamén estiveron organizando todas as actividades que van a ir parellas este ano co Xuño Cultural que se van a facer na inauguración do auditorio. O Xuño da Cultura e das Artes terá tamén actividades interxeracionais, como as festas de Bandourrío, as festas de artes, obradoiros e actividades infantís, clausuras de escolas deportivas como a patinaxe, a sinaxe rítmica, haberá contacontos no Lustres, accións musicais a cargo do Conservatorio Municipal, concertos, charlas, coloquios, clases abertas de baile tamén e proxeccións audiovisuais. O acto institucional de clausura desas actividades pois terá lugar o domingo 30 de xuño ás 8:30 no novo auditorio e contará ca actuación da Coral Polifónica Municipal. O alumnado da Escola Municipal de Ballet vai facer tamén unha exhibición. E o Grupo Municipal de Teatro tamén estará nese peche de xuño. Neste acto institucional de clausura entregaránse diplomas acreditativos e agasallos de cerámica galega a todas as entidades participantes. Teremos folletos de man a disposición nas diferentes institucións do Concello e ali pois estarán presentados todos os actos organizados por día e tamén a modo dun calendario completo de actividades espalladas ao longo do mes para que vos organicedes como mellor poidades ou como ben gustedes. Toda a información tamén se poderá consultar na web municipal e nas redes sociais.